En primer lugar, y como no puede ser de otro xeito, agradecer a Coral Polifónica do Casino do Carballiño pues esta, eu diría que xa tradición carballiñesa de celebrar, xa creo que son 29 anos, un ano que por culpa da pandemia non se pudo levar a cabo, este concerto de Nadal. Un concerto que, nesta ocasión, como xa ten sucedido en ocasións anteriores, veñen acompañados pola, pola banda de música de Vila Tux. O acto será este sábado, no auditorio, e pídolle e aconsellolle pois, aos carballiñeses que se deixen pasar por ali as 8 da tarde para disfrutar dun espectáculo que o director da coral, Jaime González Pichel, pois nos vai a detallar un pouco e a contar en que consiste o concerto. Thank you.